Os estudantes de Barbadás xa comezaron cos preparativos de Entroido facendo as comadres e compadres para correr as regueifas os xoves 20 e 27 de febreiro. E vamos a ter o desfile dos colexios o venres 28. Empezarán a sair dos colexios, cada un do seu colexio, sobre as 11:30 da mañá, xuntándose na zona da Rotonda da Familia sobre as 12. Serán preto de 1.200 nenos, entre o Colexio Luís Vives, o Colexio Rosidoiro e o Colexio Filomena, e tamén xuntándose neste desfile as persoas maiores do Centro de Ocupacional de As Burgas, como tamén o veñen facendo durante todos os anos. Ese día colgaránse os mecos que realicen as familias e o alumnado das Sampas. O luns 3 de marzo haberá unha festa concurso de disfraces infantís no Parque da Solaina, cunha merenda saudable sen gluten. Todas as áreas do Concello están implicadas no deseño e posta en marcha das actividades. Haberá unha masterclass de Entroido no Polideportivo o martes 25, imprescindible ir disfrazado. Xa comezaron obradoiros no Museo da Gaita e celebrarase este sábado día 15 as terceiras mascaradas ancestrais adicadas este ano ás pitas de Iroás. Estades todos convidados a participar, haberá, a máscara tradicional e, sobre todo, música e festa. O venres 28 será o pregón que dé o pistoletazo de saída á festa. Estará a cargo de Lito da Panorama e a nota musical poñerá a gramola. O martes é o día grande cando se celebra o desfile na Valenzá. Como novidade, o percorrido deste ano só será de ida. O mércores queimaránse os mecos para despedirse ata o próximo Entroido. Este Concello pensa en aquelas persoas que teñen algún tipo de diversidade funcional e, polo tanto, temos un espazo reservado para eles e elas á altura do Mercadona. Creo que é algo moi importante, un Entroido integrador e que non quere deixar a ninguén atrás.